Ola, que tal, como están? Abrimos aquí unha nova entrega de Galicia 2012, o programa especial que Correo Televisión pon en marcha con motivo das eleccións ao Parlamento de Galicia. Ata o 21 de outubro imos ir coñecendo as propostas das formacións que se presentan a estes comicios. Hoxe conversamos co candidato do BNG á presidencia da Xunta, Francisco Jorquera. Señor Jorquera, moitísimas grazas por aceptar a nosa invitación e benvido. Moitas grazas a vostedes. Para min é un placer, como sempre. Acompáñannos no plató 8 cidadáns que son hoxe os encargados de porlles voz ás preguntas que se fan os votantes en galegos. Son 8 mulleres e homes que comparten preocupacións que non son comuns a todos, pero que tamén teñen inquedanzas propias que lle queren facer chegar ao señor Jorquera. Iso vai ser, nada, nuns instantes. Antes de empezar con esas preguntas, imos lembrar os principais datos da traxectoria política do señor Jorquera nun perfil elaborado polo xornalista del Correo Gallego Xaime Leiro, que está xa preparado. Adiante, Xaime, cando queiras. Gracias. Francisco Jorquera Caselas, Ferrol, 1961, estréase como candidato á presidencia da Xunta ás eleccións do próximo 21 de outubro. Releva a Anxo Quintana, ao que sucedeu tamén no seu momento como senador por designación autonómica, cargo institucional que lle sirveu para presentarse en sociedade entre os anos 2005 e 2008. O propio 2008 foi candidato ao Congreso dos Deputados pola Coruña e revalidou de novo a ata nas Cortes Xerais nos comicios de 2011. Até o de agora, até fai 2 días, foi portavoz da formación frontista na Cámara Baixa. Home do aparello do BNG, desempeñou na súa trastenda durante décadas distintas responsabilidades orgánicas, desde secretario xeral técnico até coordinador executivo. O seu arranque na vida nacionalista, antes incluso de constituirse formalmente o BNG, sitúase na época na que se achegou a Santiago de Compostela para licenciarse en Xeografía e Historia. Pese a ser membro da UPG, organización que para moitos ten un comportamento excesivamente radical, presume de saber separar a política das relacións humanas e prézase de ter amigos en todas as órbitas ideolóxicas. En todo caso, ese cartel ou San Benito da UPG levou en xaneiro pasado a fractura do bloque coa traumática escisión do encontro irmandiño de Xosé Manuel Beiras e máis Galicia de Xan Carlos Pascuas. O 21 de outubro terá que medirse co PSDG e co PP, pero tamén terá que lidiar, e aí estará a clave do seu éxito ou do seu fracaso, coa herdanza da división nacionalista ao enfrontarse aos propios Beiras e Bascuas pola circunscripción coruñesa. Moitísimas grazas, Xaime Leiro. Que lle parece, señor Jorquera, o resumo co que abrimos o programa? Ben, simplemente unha precisión. Xa iniciara a miña andaina nacionalista antes de chegar á Universidade de Santiago, cando estudaba no Instituto de Zaleta na Coruña. Aí foi cando escomecei a... Moi noviño. Sí, 17 anos, cando escomecei a militar nas organizacións estudiantis que había daquela e na Asamblea Nacional Popular Galega. E desde logo o BNG concurre estas eleccións, sobre todo, para ser alternativas políticas do Partido Popular. Ese é o noso adversario, non son outros. Bueno, pois aí está a precisión feita. Imos entón xa co que nos ocupa hoxe, non? Que é responderlle aos cidadáns. Está xa preparado para as preguntas dos nosos entrevistadores. Xa lle aviso que son implacables, non pense, porque os ve aí sentados tan tranquilos. Bueno, preparado entón. Preparado. Bueno, pois imos ir ca primeira delas. Está xa preparadísimo tamén Ernesto Montes Albice. Adiante, Ernesto, cando queira, que é un pequeno empresario do sector da hostalería e ten seguro cousas que lle preguntar o señor Jorquera, o candidato do BNG á presidencia da Xunta. Ernesto, cando queira. Así é, señor Jorquera. A miña pregunta, como non podía ser de outra maneira, vai en materia de turismo. Entón, sabemos que temos unha temporada baixa de turismo moi larga na nosa comunidade, moito máis larga que en outras comunidades de España. Gustaríame saber que pensa en tanto a promoción nacional e internacional, quizáis, porque o turismo nacional tamén está un pouco falto de movimento. En base á promoción internacional de Galiza, como se podría resolver este problema da temporada baixa que temos? Ben, eu creo que temos a sorte de vivir nun país que ten extraordinarias potencialidades para captar turismo tamén. Temos un país que ten unha extraordinaria riqueza paisaxística, que ten unha extraordinaria riqueza gastronómica, que ten un extraordinario patrimonio cultural e que ademais ten un idioma, unha cultura diferenciada
que no mundo de hoxe é un factor de atracción de visitantes, porque hai un tipo de turismo que precisamente o que quere é coñecer países distintos, sumerxirse na súa cultura, sumerxirse no seu idioma. Por lo tanto, é imprescindible unha promoción turística que non este vinculada única e exclusivamente ao Xacobeo, pero que ademais, se falamos do Xacobeo, se asocia o Xacobeo, no bo sentido da palabra, a venda do país en toda a súa dimensión. Un país, como digo, con unha extraordinaria calidade paisaxística, con unha extraordinaria calidade gastronómica, con unha cultura diferenciada, un turismo que incentive a vir a Galiza para coñecer o país. Creo que esa sería unha liña enormemente importante para que os fluxos turísticos a Galiza non estivesen tan vinculados en exclusiva celebración de anos xubilares e para que non estén tan vinculados tampouco a épocas estacionais, porque ademais Galiza non pode competir en sol con outros territorios, pero sí podemos competir nunha serie de cualidades que son permanentes ao longo do ano, non dependen única e exclusivamente de estación veraniega. Moi ben, grazas. Moitísimas grazas a Ernesto. Imos xa co seguinte entrevistador. Ele é estudante da Universidade de Compostela, fai terceiro de Ciencias Políticas, chamase Arturo Reboiras Martínez, está xa preparado cando queira que a súa pregunta. Señor Jorquera, a esquerda, o BNG, aposta xeralmente polo sector público, polo mundo do público, apartándose quizáis do mundo do capital e do sector privado. Aínda así, gustaríame saber se vostede e o seu partido aposta pola cooperación entre universidades e empresas privadas como vía de emprego para os xóvenes e para os mozos e mozas que rematan os seus estudos universitarios. Por suposto, en primeiro lugar, o Bloque Nacionalista Galego non nega un espacio ao sector privado. Consideramos que é importante que exista unha regulación da actividade económica desde os poderes públicos para que esta teña en conta o interés xeral. Por exemplo, a crise que vivimos, entre outras cousas, foi froito dunha falta de regulación desde os poderes públicos da actividade económica, o cal provocou prácticas especulativas no sector financiero que nos levaron a esta crise. O BNG considera que é necesario que exista uns servizos públicos, ensino, sanidade potentes, que existe unha presencia do sector público en ámbitos estratégicos da economía, por poñer un exemplo, un banco público en galego, pero consideramos que tamén é importante que exista un sector privado potente. Non negamos en absoluto campo a iniciativa privada e apostamos como unha das ensinanzas desta crise por cambiar o patrón de crecemento, o modelo productivo, e para iso é moi importante que todo o esforzo que se faga no ámbito educativo, no ámbito da investigación, do desenvolvemento e de innovación, logo redunde no tecido productivo do país en ter empresas máis competitivas, con máis coñecemento, con máis capacidade de aportar valor engadido á economía. Por lo tanto, entendemos que debe de haber unha interrelación entre o sistema universitario e o que é o tecido productivo real do país. Outra cousa que se estamos falando dun sistema público universitario, tamén hai que establecer eses mecanismos para que a investigación logo aplicado ao tecido productivo teña un retorno ao sector público. Pero, por suposto, que esa interrelación é enormemente importante e o BNG aposta por ela. Moitas gracias. Moitísimas grazas a Arturo. Imos agora cunha muller, ela chamase Alexandra Soto Figueroa, é de Ecuador, leva 11 anos aquí en Santiago de Compostela e dende hai moi pouquiños días está en situación de desemprego. Está xa preparada para preguntar cando queira. Señor Francisco, mi pregunta es, ¿cuáles son las referencias en el programa electoral de su partido hacia el colectivo de personas inmigrantes que residimos en Galicia? Bueno, o BNG aposta por políticas de integración do colectivo inmigrante e dentro das políticas de integración por políticas que tamén favorezan a súa inserción laboral. E ademais nos consideramos que unha persoa ten que ser suxeita de dereitos universais independientemente de si é nativa do país, si é inmigrante, independientemente de si está regularizada a súa situación como inmigrante ou é un inmigrante irregular. E, polo tanto, ten que ter acceso a prestacións
universais que son básicas para asegurar a toda persoa os estándares mínimos de benestar. Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego está total e absolutamente comprometido con favorecer a plena integración e inserción do colectivo emigrante, entre outras cosas porque para nós, galegos e galegas, son todas as persoas que naceron en Galiza ou que residen en Galiza. Vostede é ecuatoriana, pero vostede é galega e, polo tanto, os poderes públicos galegos teñen que preocuparse de atender as súas necesidades de emprego e de atender as súas necesidades de cobertura social. Muchas gracias. Moitísimas gracias, Alexandra. Outra muller, chamase Fanny Daviña, ela é orientadora laboral e agora mesmo tamén, como tanta xente, por desgraza, está no paro. Adiante, Fanny. Señor Jorquera, me gustaría saber cal é a posición do Bloque Nacionalista Galego fronte á corriente independentista de Cataluña. Si nos podía salpicar ese brote independentista en este momento que falta un pouco de unidade, según a miña opinión. Vamos ver, cada país ten os seus propios problemas, ten as súas propias necesidades e cada país ten que marcarse os seus propios ritmos, pero en calquer caso se está suscitando un debate no conxunto do Estado español que é moi importante. O Bloque Nacionalista Galego o que aspira a que é que Galiza sexa un país soberano e iso é perfectamente compatible con participar nun marco con outros povos se as relacións entre eses povos son en términos de cooperación e de igualdade. E que significa ser un país soberano? Que a capacidade de decisión sobre os nosos asuntos resida no povo galego. E iso é básico por poñer un exemplo para sair da crise económica e sair da crise económica con criterios de xustiza que non provoquen exclusión social de amplos sectores da sociedade. E poño un exemplo. Nun contexto de crise tan importante como que temos en Galiza, é lóxico que decisións básicas para crear emprego en Galiza, para sair da crise en Galiza, como que se fai coa noso aforro, o futuro do noso sector naval, o futuro do noso sector leiteiro, o futuro da nosa pesca, dependa en exclusiva do que se decide en Madrid e en Bruselas, os galegos e as galegas non teñamos capacidade de decidir. Miren, e ademais esta crise pone en evidencia unha cousa, a ausencia de soberanía, a ausencia de que un pobo teña capacidade de decidir sobre os seus propios asuntos, conduce a efectos prácticos a ausencia de democracia e a ausencia de xusticia social. Conduce o que estamos vendo todos os días no Estado español e en Europa, que ao final as decisións, cando son decisións vitais por o futuro dun pobo, por o futuro dunha sociedade, se toman en ámbitos que non emanan da vontade democrática dos povos, en ámbitos que non teñen en conta as súas necesidades e os seus lexítimos intereses. Tómanse en ámbitos que están totalmente sometidos aos dictados dos grandes poderes económicos, como acontece, por poñer un exemplo, en Europa, que a Troika, o FMI, a Comisión Europea e o Banco Central Europeo pretenden impoñer as súas políticas a todo o sur de Europa, inda que conduzan á ruína deses países. Por tanto, que opina o Bloque Nacionalista Galego? Que para Galiza é básico que o pobo galego teña máis espacios de libre decisión sobre os seus propios asuntos para ter os instrumentos que nos permitan sair da crise decidindo, por poñer un exemplo, sobre a súa economía. Para todo o pobo é fundamental ter un control real sobre a súa economía para que esta este orientada a satisfacer as necesidades da sociedade. Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego nunca se definiu como independentista. A independencia é unha das fórmulas posibles de concreción desa soberanía a que o BNG aspira para Galiza, pero non é a única. E sempre defendimos como primeira opción facer compatible que Galiza fose un país soberano, que a pertenza a un espacio común, se as relacións entre os distintos povos son en términos de igualdade, de cooperación, non de subordinación, pero para Galiza, para o pobo galego, é fundamental ter a capacidade de decisión sobre aspectos claves da súa vida política, da súa vida económica e da súa vida social, para entre todos poder sair da crise, poder construir o noso benestar colectivo. Moitísimas grazas, Fanny. Pregunta agora Miguel García, ele é presidente da Asociación de Investigadores Parga Pondal, está xa preparado con papéis para facerlle a pregunta ao señor Jorquera. Damoslle tempo para beber, porque a borxa vai secando, non? Con tanta... Adiante, Miguel, cando queira. Muy buena, señor Jorquera. Mi pregunta concierne a lo que son los recursos humanos dentro del sistema de investigación, ¿no? Y en concreto me gustaría leerle una frase de su programa,
que dice que en Galiza temos máis capacidade para formar investigadores que para incorporalos ao sistema. Entón, yo lo que le pongo ahora mismo es un poco en contexto. Nosotros, los investigadores, en concreto los pondales, somos gente que ya hemos sido formada, que nos hemos ido fuera, hemos estado en una media de 7 años en el extranjero, y con el programa que generó don Manuel Fraga Ibarne, y que después ustedes, con el bipartito, potenciaron, pues se nos puso el caramelo en la boca de venir a Galicia y ser productivos en Galicia. Este programa duraba 5 años. Durante esos 5 años hemos estado aquí trabajando, hemos adquirido pues, unos conocimientos y hemos contribuido con muchos resultados. Y mi pregunta es, ahora que llegamos a los 40 años, una media de 40 años, y que ahora estamos en nuestra etapa más productiva, y que nos encontramos que no existe una figura del investigador laboral que podamos firmar un contrato y quedarnos aquí y ser productivos para España, nos vemos obligados a coger y marcharnos fuera de España, de Galicia, a ser productivos para Angela Merkel, Obama, etcétera, etcétera, etcétera. Pregunta concreta. ¿Se va a generar la figura del investigador? Pregunta concreta. ¿Qué va a hacer usted en su programa concretamente, y digo concreto, para que estos investigadores, que vamos a ser productivos si lo somos, quedarnos aquí en Galicia? Ben, esta pregunta entraña certa relación ca resposta que se lle din antes a un participante. Para un país é unha auténtica sangría formar xóvenes altamente cualificados e despois de todo ese proceso de formación, toda esa inversión colectiva na formación deses xóvenes, que eses xóvenes teñan que abandonar o país e que redunde o seu coñecemento no progreso de outros países e non do país que a formou. É unha auténtica sangría, polo tanto, vostede está pondo sobre a mesa un problema social de primeiro orden. Un problema social que, ademais, estamos vivindo en Galiza de maneira moi aguda nos últimos anos. Por poñer un exemplo, nos últimos 3 anos, en Galiza, abandonaron o noso país 60.000 mozos e mozas a traballar fora, e moitos deles formaban parte da xeración mellor formada da historia do noso país. Por tanto, o que hai que facer? Apostar decididamente polas políticas de I+D+I, frente ás políticas de recortes sistemáticos que practicou o goberno Feijóo e que impón tamén o goberno central, crear a figura do investigador que vostede laboral que vostede di, crear as sinerxias entre o sistema investigador e público e o tecido productivo para que todo o traballo de investigación logo teña unha aplicación na economía productiva do noso país e, polo tanto, esas persoas podan desenvolver o seu labor en Galiza. En calquer caso, eso ten que ser unha prioridade. Mire vostede, cando se iniciou esta crise económica, había disenso entre as distintas forzas políticas a hora de analizar cales eran as causas reais e profundas desta crise económica. Pero había algo no que coincidían todas, e é que a crise tamén era a crise dun patrón de crecemento, e que había que apostar por un novo modelo de crecemento, por unha economía máis vencellada á sociedade de coñecemento, por unha economía máis vencellada ao que a economía productiva real, a actividades que xeren realmente valor engadido, e iso total. E, en cambio, se aplican políticas de recorte en educación, de recorte en investigación, que son total e absolutamente contraproducentes para facer posible ese cambio de patrón de crecemento, indispensable para corrixir unha das causas que provocou esta crise económica. Polo tanto, a aposta polo I+D+I, e que logo eso teña unha aplicación no tecido productivo do noso país, e que os nosos investigadores e tecnólogos non teñan que emigrar, e que ten que ser unha prioridade nacional, un objetivo prioritario na acción de goberno. Pois moi ben, moitas gracias. Moitísimas grazas, Miguel García. Está xa a continuación preparado para preguntar Ramiro Trillo, es director de Oficina Bancaria, en actualidade xubilado. Está xa preparado. Cando queira, adiante. Bos días, señor Xorquera. Eu pregúntolle, estaría usted disposto a formar goberno cos partidos extendidos do BNG como Coalición Galega de Esquerda e Compromiso por Galicia? Bueno, en primeiro lugar, hai que esperar a que se celebren as eleccións e ver como fica composto o Parlamento galego
e se esas forzas o teñen representación, pero creo que hai unha evidencia e é que o futuro político do país se vai decidir sobre todo en función do apoio que teñan as tres grandes forzas políticas que hai en Galiza, que son o BNG, o Partido Socialista e o Partido Popular. Se logo entran outras forzas, pois os eleitores pois terán a última palabra. De haber un escenario donde ninguna forza política obteña os apoios suficientes para gobernar en solitario e se sea necesario un acordo entre máis dunha forza política, o BNG ten plena disposición ese acordo se ese acordo se sustenta sobre unhas bases programáticas claras que marquen un claro cambio de rumbo na orientación das políticas públicas en Galiza. Un cambio de rumbo que, desde o noso punto de vista, ten que consistir en facer frente aos recortes. As políticas de recortes, ademais de inxustas, non sirven para sair da crise, o único que contribúen é a deprimir máis a economía, a agudizar máis a crise, a prolongala máis no tempo. Teñen que apostar, polo tanto, por ter como primeira prioridade desenvolver as capacidades productivas do país, xerar emprego, defender os servizos públicos, o ensino, a sanidade, frente aos recortes, a degradación e privatización progresiva que está introducindo o Partido Popular, e teñen que apostar por reforzar o autogoberno de Galiza, porque para Galiza é básico ter instrumentos que nos permitan decidir sobre asuntos vitais para sair da crise en Galiza. Se hai acordo sobre estas premisas, o BNG pois participará dese acordo, pero o Bloque Nacionalista Galego concorre a estas eleccións cunha vontade moi clara. Creemos que en Galiza non se necesita unha simple alternancia de goberno. A alternancia de goberno, por poñer un exemplo, é a que se produciu en Madrid hai un ano, donde o goberno Zapatero, que foi o que iniciou a senda de recortes, foi sustituído polo goberno Rajoy, que continuou esa senda, pero con políticas aínda moito máis duras, máis agresivas, máis lesivas para os intereses da maioría da sociedade. Para nós, o que é fundamental é que un cambio na correlación de forzas políticas en Galiza permita un cambio de goberno que signifique apostar por políticas totalmente alternativas, diferentes, ás que se viñeron practicando estes anos e que están conducindo á ruína do país. Por lo tanto, se hai un acordo sobre esas bases, por suposto que o BNG está disposto a ese acordo, pero sempre con uns compromisos programáticos por diante que coñeza a sociedade e que marquen un claro cambio de rumbo. Moitas gracias. Moitísimas grazas, Ramiro. Pregunta a continuación José Oreiro, está xa preparado para facelo, é empresario do sector do turismo. Cando queira, adiante. Boas tardes, señor. Boas tardes. Vostedes, os políticos, sempre están a dicir, desde sempre, que a pequena e a mediana empresa é o gran motor, sempre nos poñen como exemplo dun país, porque é a realidade, non? Eso está claro. Sin embargo, non predican co exemplo para nada. Voulle dicir cousas claras, as cousas claras que como se deben dicir. Na súa cidade, unha política do Partido Socialista co Bloque acabou co pequeno e mediano comercio todo. Acabou con todo el. Usted sabe ben que vive ali. Creáronse as grandes superficies todas. Falamos da Coruña, por si hai algún despistado. Sí, cos parabéns, evidentemente, dos dous gobernos, do bipartito, e co poder das grandes multinacionales son as que están a mandar. É dicir, que en realidad o que vexo é que, cando chegan as grandes multinacionales, mandan nos partidos políticos. O meu exemplo sería que todos miráramos ao espello do alcalde de Pontevedra. Pontevedra é unha cidade onde o pequeno e mediano comercio está revitalizado, está potencializado, é un exemplo, e non hai ninguna gran superficie, ninguna sola. Porque hai un alcalde que marca e ten sentido común, é sentido da realidade. É dicir, predica que a realidade, cousa que os demais, dos tres partidos, ningún deles. Nos sentímonos, repito, maltratados e abandonados de todas as forzas políticas galegas, sobre todo nesta última etapa. A miña pregunta é a seguinte. Na Comunidade de Madrid, a señora Aguirre, na súa despedida, non podía ser quizá de outra maneira, propón liberalizar o comercio 24 horas, seguindo, claro, directrices do gran poder. Eu pregúntolle, se vostede chega ao poder, siga a gobernar, que faría para Galicia? Pensa que eso sería bo? É dicir, liberalizaría usted o comercio igual que fai a señora, o que fixo a señora Esperanza Aguirre en Madrid? Mire, vou ser total e absolutamente claro con vostede. O noso modelo é Pontevedra.
No BNG houve un proceso de renovación froito tamén de que se cometeron erros que queremos rectificar. E houve un proceso de renovación, por exemplo, moi claro no BNG de Coruña, porque o modelo Coruña, no que atinxe a proliferación de grandes superficies, é evidente a que conduce. A ruína do pequeno e mediano comercio, porque a mí sei que é un modelo que coñezo ben porque resido nesa cidade. E conduce á degradación da cidade. É que un barrio sin comercios acaba convertíndose nun barrio morto e se vai degradando progresivamente o espacio urbano como espacio de convivencia social. Incluso en Coruña é moi acusada, por poñer un exemplo, a degradación do centro urbano debido ao peche dos comercios, debido á proliferación total e absolutamente abusiva, excesiva, como vostede ben di, de grandes centros comerciais. Por lo tanto, o modelo que o BNG neste aspecto quere aplicar para o conxunto do país é o modelo Pontevedra. Teña a seguridade de que se o BNG ten responsabilidades de goberno, o BNG vai a poñer o peche definitivo, a posibilidade de que se volvan a implantar máis grandes superficies en Galiza, porque as que existen son excesivas e conducen á ruína do noso pequeno e mediano comercio. Teña a seguridade de que nós estamos total e absolutamente en contra dese decreto que sitúa o pequeno e mediano comercio en condicións de indefensión, a hora de competir en condicións de igualdade coas grandes superficies comerciais, é un decreto, ademais, que invade claramente competencias autonómicas. O goberno do señor Feijóo non defendeu esas competencias presentando un recurso de inconstitucionalidade. Non só non o fixo, senón que os diputados do Partido Popular en Madrid votaron a favor dese decreto. Teña a seguridade de que se o BNG ten responsabilidades de goberno, presentará recurso de inconstitucionalidade contra este decreto e ademais apostará por políticas que non só benefician a maioría da sociedade, sino que dentro desa maioría da sociedade están incluídos tamén os pequenos empresarios e os pequenos comerciantes. Porque se as políticas públicas que se están practicando, o único que están contribuindo e a restar poder adquisitivo, capacidade de consumo ao conxunto da población, eso non só perxudica aos traballadores asalariados, perxudica aos comerciantes, perxudica aos pequenos empresarios, porque se deprime a capacidade de compra, de consumo, poder adquisitivo da maioría da población, eses comercios tamén están abocados ao peche. Por lo tanto, ten vostede todos estes compromisos por parte do BNG. O modelo que quere implantar o BNG no que afecta o pequeno e mediano comercio do noso país é o modelo Pontevedra. Moitas gracias. Moitas grazas. Peche esta primeira rolda de preguntas María Pérez. Ela é administrativa e na actualidade está en situación de desemprego. Adiante. Señor Jorquera, no seu programa electoral fai unha gran aposta polas enerxías renovables. Gustaríame saber como vai levar a cabo, que beneficios terá para Galicia e para os galegos. Gracias. Ben, en primeiro lugar, apostar polas enerxías renovables ten uns beneficios de carácter social que van máis ao lado económico, por moito que tamén teña enormes beneficios económicos, porque apostando polas enerxías renovables estamos apostando por un modelo enerxético menos contaminante, apostando polas enerxías renovables estamos apostando por un modelo enerxético menos dependente, por exemplo, dos combustibles fósiles que non son infinitos, sino que son finitos. Apostando polas enerxías renovables estamos apostando, se falamos do conxunto do Estado español, por poñer un exemplo, pero tamén no caso de Galiza, por non ser dependentes enerxéticamente de importacións de outros territorios, e estamos apostando ademais por un sector moi vencellado ao cambio de patrón de crecemento, a innovación tecnolóxica, etcétera, etcétera. Pero que ademais Galiza neste campo ten extraordinarias potencialidades. Por exemplo, o feito de que Galiza sexa un país con abundancia de vento e que é un soporte fundamental para desenvolver un sector eólico que pode xerar ademais industrialización e crear emprego en Galiza. Cal é o problema? O problema é que o noso país, obxectivamente, e así o teño que decir, foi víctima en todo este tempo dun goberno autonómico que tirou pedras contra o propio país. Por exemplo, suspendeu o plan eólico diseñado polo anterior goberno, alegando que era un concurso ilegal. Logo o Tribunal Superior de Justicia de Galicia
demostrou que iso era unha falsedade. E o que foi ilegal foi a suspensión dese concurso eólico decretada polo goberno Feijóo. Esa decisión fixo que se pechasen empresas, que se perdesen postos de traballo nun contexto de crise como no que estamos. Logo o señor Feijóo diseñou un novo plan eólico que dixo que iba a xerar o remate da legislatura 14.000 postos de traballo en Galiza, e resulta que o goberno central cambia a normativa cun decreto que suspende as primas ás enerxías renovables. O goberno central do señor Rajoy, polo tanto, aproba un decreto que tamén invade competencias autonómicas e que convirte en papel mollado o plan eólico do señor Feijóo, e o señor Feijóo cala e otorga. É dicir, os diputados do Partido Popular en Madrid tamén votaron a favor dese decreto, que impide que Galiza poida utilizar un recurso natural como ten, que o vento, para desenvolver económicamente este país, crear emprego neste país, e o goberno da Xunta non presentou recurso de inconstitucionalidade contra un decreto que invade competencias autonómicas. Por tanto, o goberno do BNG comprométese a recurrir ante o Tribunal Constitucional ese decreto porque invade competencias autonómicas e impide que Galiza poida utilizar no beneficio da sociedade un recurso natural que ten, como é o vento, para desenvolver económicamente o noso país e crear emprego. Moitísimas grazas a María. Imos facer unha pausa para a publicidade. Non marchen, en só uns minutos seguimos escoitando a Francisco Jorquera, candidato do BNG á presidencia da Xunta, examinado hoxe polos cidadáns galegos.